Logo de Bueno, benvidos a miña casa. Levamos aquí pouco tempo, 4 meses. A miña muller e eu mudámonos de un apartamento a esta casa agora. Bueno, isto é aquí onde vivimos. Decidimos esta zona porque queda moi cerca da miña oficina, queda cerca de Brickell e queda cerca das zonas que nos gustan. E costou moito encontrar algo que estaba dentro das nosas capacidades e a verdade é que estamos moi felices aquí. Se a mercas costa entre 1,3 e 1,5 millóns. E o alugueiro, canto custa dunha casa como esta? Como $7.000 o mes. Nos edificios e nas vivendas tens que pagar renta da comunidade. E o importe é moi alto, entre $1.000 e $1.500 o mes a comunidade. Se ves a Miami a vivir dun soldo, eu non penso que compense. O sea, aquí tens que venir a montar unha empresa, un negocio, un proxecto moi grande. Estou vendo que tede la grella aí fora. Aproveitadela moito, utilizades moito esta área aquí? Sí, a verdade é que esta área é a miña área favorita da casa porque aquí é onde os nosos amigos ven, cociñamos, hai moi boa carne en Estados Unidos. Entendo que os amigos que tedes que serán máis multiculturais, pero que tamén haberá galegos cos que vos adoitades relacionar, non? Sí. A ver, a verdade é que eu penso que cando estás fora de casa e coñeces xente da túa terra, pois inmediatamente xa conectas. A miña muller, eu a coñecín aquí, ela é de Coruña, e, bueno, pois, desde que nos conocimos estivemos xuntos, isto fai 7 anos. moi pretiño da súa casa, Borja quixo amosarnos o barrio de Coconut Grove, o máis antigo da cidade. Este barrio é conocido porque é un dos barrios máis bellos de Miami e tamén porque teña a Marina e o Concello. Entón, alrededor do Concello están todos os barcos pequenos e moita xente os fines de semana, incluso durante a semana, ven aquí, colle o barco e sale todo alrededor, que é unha zona moi bonita. A zona familiar, zona máis de festa, parques onde podes caminar, facer deporte, entón ten un pouco de todo, unha zona moi chula. E a zona da pesca, aquí pescase moitísimo. En Miami, en os callos, pescase moitísimo, entón a xente aprovecha moito para sair e pescar todo tipo de peces. Como actividade de lecer tamén. Exacto. Borja, mira, que acabamos de ver? Bueno, aquí a falta de espacio é común en Miami, entón os barcos os almacenan en esas plataformas altas, é increíble. En as marinas aquí hai moito servicio de alquiler de barcos. En este caso é unha empresa que tú podes ser parte, eres socio e pagas unha mensualidade, como se fose unha renta, e podes coller estos barcos 6-8 veces ao mes, 6 horas, e cho preparan así, literalmente. E vais ancho como acabamos de ver aí na máquina esta. Como vais ancho dali daquelas plataformas daquela. Literal, como se fora un palé nunha estantería. É increíble. É salvaxe completamente. Sí. Os nosos protagonistas diríxense agora cara á zona máis luxosa de Miami, onde predomina unha arquitectura moderna e as boutiques das grandes marcas. Aquí é onde están as tendas máis importantes e agora en Miami está converténdose nunha cidade que lidera a nivel diseño, a nivel moda, a nivel xollería. Entón, aquí é onde presentan todas estas novas coleccións cada temporada. É un sitio bastante peculiar, bastante diferente. Eu si quixera agora entrar aí en Louis Vuitton ou en Rolex ou en Tiffany's, podría, non? Algo moi increíble destas tendas que hai aquí é que moitas delas non che venden. Non podes son exposición comprar. ou... Solo che venden se estás dentro dunha lista ou se coñeces a alguén ou se che recomendan. Hai algunhas que non, pero hai outras que tú entras, te enseñan as cousas, pero se pides dicen que non teñen inventario de nada porque non che venden directamente. Como foi a túa adaptación cando chegaches aquí a Miami? A verdade é que ao principio foi difícil porque non coñecía a nadie, non tiña amigos, non, entón, bueno, pois pouquiño a pouco, tamén é verdade que a comunidade española cada vez máis teñe ferramentas que te permiten adaptarte, pois a Cámara de Comercio,
os diferentes grupos españoles que hai varios aquí, en Key Biscayne, en Coral Gables e tal, e pouco a pouco vas coñecendo xente, van presentándote máis e vas integrándote. Iso palia un pouco a morriña, non? Ou sigue aí moi potente? Sí, palia bastante a morriña, a verdade é que teño un grupo de amigos sensacional, pero como Galicia non hai nada. Borja quixo amosarnos tamén o motivo polo que está aquí, así que nos levou á tenda da empresa familiar que acaba de inaugurar na cidade non hai moito. Contame un pouco como aterraches aquí, como chegou a Miami, Riva. Bueno, nos fabricamos pisos de madera en Galicia, en Vigo, e fai 7 anos eu vine aquí, empecé a vender, e a verdade é que pouco a pouco fui crecendo. Levábamos moito tempo vendendo a outras tendas, pero pensábamos que este era o ano para montar a nosa propia tenda. En Miami era a cidade onde tiñamos que facelo. E como foi a acollida en Miami? Como é facer negocios en Miami, sobre todo comparado con Galicia, porque tamén tedes sede alá? Pois a verdade é que foi máis sencillo do que eu pensaba. Ao principio, a xente acollete moi ben. En Miami, cando empecé, eu tiña 26 anos, viñen aquí, foi con moita ilusión e tamén con moita humildade ás principales tiendas, aos principales distribuidores, coas miñas mostras. Borja, grazas por ensinarnos a túa casa, ensinarnos Miami, ensinarnos Riva Spain, e manda aí un bico para Galicia, digo eu. Muchas gracias, é un bico moi grande a Galicia e faime moita ilusión teneros aquí e poder compartir un pouco de Miami con Galicia. Chao, chao. Se falamos de gastronomía entre Vigo e Miami, cal escolles? A de Vigo, eso é o que máis boto de menos. Onde están mellor os prezos? Os de Vigo, os de Miami están moi altos. E en canto á festa? Na festa creo que Miami gaña. Creo que hai moita máis culturalidade, moita máis xente de todos os lugares, entón non vais a topar 2 noites que sean iguais. Onde é máis hospitalaria a xente? Eu sempre digo que a xente de Galicia é maravillosa, a xente da nosa terra é probablemente o mellor que temos. Así que de Vigo. Con que humor quedas? O humor galego faime moita risa e a veces aquí non o entenden. O galego 100%. Que clima prefires? Depende da época do ano. Aquí o verán é moi caluroso e non se aguanta, así que o verán de Galicia e os invernos de Miami.